pidamos la confianza en de aposta por un proyecto para un bloque nacionalista galego y por lo tanto para sociedades galegas. Un proyecto colectivo, alternativo, coherente, útil socialmente. Dentro de un compromiso de trabajar con lealtad por un bloque nacionalista galego unido, plural pero unido, plural pero unido. Estes son os resultados. Votos en branco, 32. Votos nulos, 41. Votos a candidatura encabezada por José Manuel Beiras Torrado, 1870. Votos a candidatura encabezada por Guillerme Vázquez Vázquez, 2191. Que a xente, xa digo, quere comprometerse, quere seguir no BNG, e iso sí, vin tamén preocupación por uns resultados moi axustados que demostran, bueno, que algúns xa sabíamos, non? Que esta organización é unha organización moi plural, unha organización onde hai basicamente dúas grandes formas de entender o BNG, de entender o nacionalismo, e que temos que buscar como entendernos e como establecer unha base sólida para convivir de forma estable no BNG. Eu creo que ese é o noso reto. Hai un empate técnico entre a alternativa da APU, dirixida polo UPG, e a alternativa polo proxecto común, a refundación e a rexeneración do BNG, de acordo? E, polo tanto, significa que neste momento o BNG expresa claramente na súa asamblea, a militancia expresa con toda claridade que o BNG está dividido en dous. Un debate de ideas o fixemos aquí dentro, un debate de propostas se fixeron aquí dentro, e agora que hai que traballar todos conxuntamente e remar. Bueno, temos ahora portavoz nacional, temos un candidato a Xunta de Galiza, son o portavoz nacional do Bloque Nacionalista Galego e o candidato ao Bloque Nacionalista Galego, e todos e todas xuntos vamos a traballar, dende logo, para ter os mellores resultados electorais, pero tamén para transformar Galiza, que é o objetivo fundamental do Bloque. Temos unha responsabilidade histórica con Galiza, porque nos tempos de seca que vive Galiza, só o BNG pode aportar auga nova que faga reverdecer este país. Entre todos, ímolo facer. Moitas gracias. É para min unha honra dirixirme a todos e todas vós neste acto de clausura como portavoz nacional do Bloque Nacionalista Galego. Creo que cumprín unha etapa e que hai outros compañeiros e hai outra xente que teñen que protagonizar a etapa seguinte. O resultado da Asamblea é o peor dos posibles, hai un BNG absolutamente dividido, con dous proxectos políticos claramente diferenciados e cunha orientación absolutamente distinta, e espero que a partir de mañá pois, se poida recompor o que hoxe sai desta Asamblea, porque senón o futuro do BNG como organización política é un futuro moi incerto. Por lo tanto, provén do BNG, provén deste país, espero que aínda sexa posible a partir de mañá recompor a unidade interna e de poder tirar cara adiante cun proxecto común que neste momento o meu xuízo sai claramente tocado. Eu creo que os resultados demostran que o Bloque Nacionalista Galego é unha forza política plural. Eu creo que o que cumpre a partir de hoxe é coser e buscar o que nos une e poñer en valor aquilo que fai que todos compartamos unha organización, máis que centrarnos ou acentuar aquilo que nos pode separar. Desde logo, ese vai ser o meu empeño a partir de agora. Presentábanse proxectos, foron debatidos, foron debatidas as teses políticas e a militancia falou, e agora o que nos queda é pues, encarar un futuro con rumbo firme. E quero recordar que nós, o Encontro Irmandiño, fomos os máis grandes e fermes loitadores polo retorno á Asamblea de Militantes. Primeira cuestión. Segundo lugar, quero dar as grazas de todo o corazón a toda a militancia que participou e que non entrou ao trapo das provocacións que onte se deron nos debates, que mantivo a serenidade
e que apoiou a nosa alternativa. Eu dou esta primeira versión, o que é a miña interpretación dos resultados, pero o encontro mañeño ten que reunirse a tomar a decisión en firme. Esa decisión non está tomada. E non podo adiantar cal vai ser a decisión. Pero, evidentemente, eu estou falando nos términos do que ten que ocurrir dentro dos órganos do BNG para que o proceso de regeneración se dea, por tanto, para a recuperación da diversidade, da igualdade, do respeto recíproco, etc., etc., e da capacidade de exercer a crítica sin censuras internas, que é a única maneira de que non haxa que ponerla fora. Eu donde quero estar é no BNG, pero eu, para militar nunha forza política, teño que sentirme ilusionado, teño que sentirme identificado con ela. En este momento teño serias discrepancias, tanto co documento político que saiu aprobado legítimamente por a militancia do BNG como por a dirección que sai desta Asamblea. Por tanto, depende de como se xestione eso nos próximos días, nos próximos meses, en función de eso decidirei o meu futuro, e da mesma maneira que entrei fai 20 anos, se teño que sair, pois o farei con absoluta discreción. Traballarei con todo entusiasmo a prol do proxecto colectivo do Bloque Nacionalista Galego. Agora toca poñernos a traballar conscientes das dificultades, máis dispostos a enfrontalas e vencelas. Democracia significa o exercicio do poder polo pobo e para o pobo.